Non queremos esta lei de educación, e por iso que berramos non al 11 non. Non queremos esta lei de educación, e por iso que berramos non al 11 non. Queremos ensino en galego. Galego, galego, queremos ensino en galego para que o noso idioma non sexa estranxeiro. Queremos ensino en galego, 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 queremos ensino en galego para que o noso idioma non sexa estranxeiro. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al 11 non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al 11 non. Queremos aprobar a etapa. Etapa, etapa, queremos aprobar a etapa sen que unha realidade nos